Este é un vídeo explicativo sobre o COVID-19, as medidas básicas que debemos tomar para previlo e as normas do noso centro. Como todos e todas sabemos, o noso mundo está en unha etapa de pandemia, da cal debemos protexernos. A continuación, imos a ver as medidas básicas de seguridade para combater esta pandemia. O uso de mascarilla é obrigatorio e tamén debemos facer un uso correcto e cambiala cando sexa necesario. Limpar as mans con hidroxel que se atopa en cada porta de entrada e de saída, e para facer unha limpeza correcta debemos frotar ben as mullecas, as uñas, entre os dedos. Manter a distancia de seguridade de 1,5 metros é algo que agora está presente día a día nas nosas vidas. Desinfeccións de mesas e cadeiras cando facemos un cambio para outra aula a cal non é a nosa particular. Cada curso ten unha porta diferente de entrada e de saída a cal ten que ser respetada sempre. E o uso da mascarilla, como dixemos anteriormente, é obrigatorio, pero para comer a merenda no recreo é lóxico que debemos quitala, pero debemos respetar a distancia de seguridade xa que non estamos empregando unha das principais prevencións. Moitas gracias pola vosa atención, espero que vos gustara o vídeo e aprenderades máis sobre o que debemos facer dentro e fora do noso centro. Lembrade que todos xuntos podemos sair adiante.